Bueno, pois isto é unha tapa de ternera cachena, daqui do país, asada, que leva pois un fondo de legumbres, de verduras. Isto é a salsa da ternera, con guarnición de castañas, salteado de castañas con manzá e un puré de patatas con fondo. Bueno, a tapa que decidimos poñer na taberna do España é terneira caxena ecolóxica. Esta tapa decidimos poñela porque queremos que continúe a raza da caxena. Está prácticamente desaparecendo, está en peligro de extinción e é unha carne exquisita, moi rica. Acompañaba con un Ribeira Sacra que lle vai estupendo para a caxena. É todo produto, como dixen, da gallego, auténtico gallego, todo o noso produto e, por tanto, o viño non pode ser menos. Ten que ser un Ribeira Sacra que lle vai idóneo, vaille fenómeno.